os homes e as mulleres que vamos a levar o timón desta dirección socialista nos próximos 4 anos con unhas premisas que xurden da nosa militancia, da nosa base. Facemos unha dirección do partido que quere mirar cara ao futuro, que quere respetar o noso pasado e que quere escribir o sistema de transformación de cambio de Galicia. Hoxe, unha directiva con cerca dun 70% de renovación, combinando moitísimas caras novas con caras que representan a experiencia e o traballo. E o máis importante que é o que decidiron única e exclusivamente os socialistas de Galicia no seu Congreso. Sentamos bases, e as nosas bases é moi sencillo. Temos que ser os ollos e os oídos de Galicia no Partido Socialista. Queremos ser os primeiros en chegar aos lugares onde hai problemas e queremos ser os primeiros en aportar solucións. Contrariamente ao que fixo a oposición os últimos 4 anos, vamos a facer oposición con vocación de goberno. Non vamos a facer oposición para atacar ao presidente do Partido Popular, para atacar ao presidente de Galicia, vamos a facer oposición para mellorar a calidade de vida dos homes e mulleres deste país. E o vamos a facer con alegría, con tranquilidade e con responsabilidade. Creemos firmemente que este proceso que se iniciou onte é un proceso de futuro e que vai a rematar en un cambio de novo hacia esa ilusión que tiñamos tantos miles de homes e mulleres en Galicia. Asumimos os erros que cometimos, con tranquilidade. Facemos o firme propósito de non repetilos. E vamos empezando porque a palabra clave do noso proceso se chame participación, escoitar e estar ca xente. Temos un gran proxecto para este país. Temos un proxecto que non é novo, un proxecto do público, da enseñanza pública, da sanidade pública, unha Galicia sin peaxes, unha ordenación do territorio, unha protección do litoral, apostar claramente por educación, defender a política con mayúsculas de quen necesita a política. Hoxe para nós é un día importante e creo que para Galicia tamén é un día importante. É un día no que se establece unha nova etapa, un novo xeito de facer política e, dende logo, podo garantizarlle a todos os homes e mulleres deste país que os socialistas estaremos permanentemente pensando en eles. Que para nós o máis importante é Galicia, as galegas e os galegos. Eu creo que as primeiras semanas do goberno de Feijóo son claramente preocupantes, porque empeza a desmontarse todo o que dixeron en campaña. E para levar só unha semana de goberno, técnicamente, hai 3 grandes temas que xa caen por sí mesmos. Primeiro, toda a rebaixa de impostos era mentira. Non era mentira en campaña electoral, o dixo no Parlamento e agora dice que, claro, que eso non pode ser que se rebaixen os ingresos. Para chegar aí non facía falta tanto tempo. Segundo tema, que a min me parece moi importante, toma posesión un diputado que toda a transparencia, toda a honestidade e todas as cuestións políticas que plantexan, a verdade é que quedan moi en evidencia. O terceiro tema era a austeridade. Íbamos a ser tan austeros que todos oímos que prácticamente o presidente da Xunta, en campaña, iba a vivir de pensión en Santiago. Está trasladándose para Montepío con todo lujo de detalles. Dixera que ele non iba a ir nunca a Montepío. E o tema dos coches, que evidentemente diu moito que falar, co diñeiro de todos os galegos e galegas, tendo no garaxe de Montepío 3 coches blindados, se vai a comprar outro coche blindado porque el se columpiou na demagogia e fixo deste país un debate inexistente. Mal empezamos, porque moitos xestos pa galería e no sustantivo empezamos a ir ao gasto, ao capricho e a volver a convertir os problemas personales en solucións que pagan todos os galegos. Se temos 3 coches blindados no garaxe de Montepío,
Se quere outro coche blindado, que o pague do seu bolsillo. Ou que o pague do Partido Popular. En definitiva, empezamos mal. Pide diálogo e consenso. Xa yo dixen, diálogo todo. O consenso hai que ganalo. E na financiación autonómica da que dixo, por ahora non sabemos cal é o modelo de Feijóo. Sabemos como se ataca a Zapatero. E Feijóo ten que aprender que non pode usar as galegas e os galegos para defender a Mariano Rajoy. Os ten que usar para defender a Galicia. En financiación autonómica nos sentamos cando queira e defendemos a Galicia. Certo, en estas 2 semanas, de quen lle fai falta política non oín nada. Os traballadores que están nos expedientes de regulación de empleo siguen esperando unha palabra de Feijóo. Siguen esperando que adopte esa millora para que cobren o 90% que deixou o goberno socialista preparada e só hai que firmala. Pasar do 70-90% con ese complemento que lle deixamos para firmar e dotado económicamente. Deso non lle oín nada a Feijóo ainda. E tampouco lle oín nada a falar de incrementar a cuantía e dar cobertura aos parados que agoten as súas prestacións. Eu lle pido a Feijóo que o Consello do xoves leve cousas sustantivas, que arregle o problema que deixamos perfectamente encauzado dos expedientes de regulación de empleo e que dé, como están facendo outras comunidades autónomas e como tiñamos preparado para facer, que dé garantías a xente que queda sin seguro de desempleo, prestacións. É moi fácil. Hai fórmulas. Se non nos teñen, ya damos nós. Hai un plan Zapatero que generou empleo, que repita con fondos autonómicos en todos os concellos de Galicia insercións laborales. Ahora xa non hai que falar, ahora hai que dar trigo. O señor Alfonso Rueda, que é a primeira vez que me dirixo a él, llevou a pedir, él me pide a min e eu lle pido a él. Ten que dar explicacións da trama de corrupción do PPDG no caso Gürtel. Non é unha opinión dos socialistas, é a Fiscalía que os ten imputados. Ten que explicar con que pagaban as comidas do Monte do Faro. Ten que explicar o que están dicindo os implicados. E ten que explicar por que hai dirixentes do Partido Popular de Galicia na cárcel. Segundo, ten que explicar o expediente de Agustín Hernández, que ainda non supemos nada. Ele é o conselleiro de Presidencia. E iso de encargar un informe independiente de eles mesmos tampouco me vale. O señor Rueda está nervioso porque temos un proxecto con vocación de gobernar en maioría Galicia. E se poñen nerviosos ou non, hoxe, o sábado, nace un proxecto con vocación de gobernar en maioría este país. Un proxecto respetuoso cos ciudadanos, respetuoso coas nosas palabras. E nós somos respetuosos e gobernamos donde estamos gobernando, como hasta ahora. E empezamos un proxecto que nace con esa vocación. O Partido Popular pretende satanizar o modelo das coalicións, donde non goberna. En Canarias as coalicións son boas. En Muros, gobernar co bloque é bo. Pero resulta que os outros son malos. Ese non é o debate. O debate é que se metan na cabeza que iniciamos un proceso de base para chegar a toda a sociedade galega para ser unha forza mayoritaria en Galicia. O momento máis emotivo para todos os socialistas galegos foi ver o aplauso que lle dedicou o partido a Touriño. Un aplauso espontáneo, cariñoso, respetuoso, e Touriño é un home querido na nosa organización. Tuvemos un final complicado, pero o presidente Touriño, a historia o vai ir poñendo no seu sitio. A historia e os socialistas. Non olviden. Nos mesmos vamos a defender. E cada día que pasa do goberno Feijóo, Touriño se fai un pouco máis grande. Porque empezamos xa a desmontar a calumnia, a blasfemia, empezamos a falar de cousas de comer. E por hora, de cousas de comer políticas, Feijóo ainda non puxo nada encima da mesa.